Moi boas. A continuación, imos ver un pequeno vídeo donde se reflexa a festa de recreación histórica Castrexo Romana que se celebra aquí en Friol, que é o Friulio. O ano pasado non se puido levar a cabo polos motivos que son de sobra coñecidos, e este ano, velando pola seguridade, pola saúde e a responsabilidade, pois decidiuse pois non levala a cabo tampouco. Dende o Concello pensamos que debemos seguir apoiando este tipo de iniciativas que tanta vida nos dá ao noso pobo e á nosa xente. Non deixedes de acercarvos ata Friol para desfrutar deste evento tan maravilloso. Ben, isto partiu, como algúns xa poderes saber, da incadanza dun grupo de amigos de aquí, todos da zona de Friol, e algún que se nos foi arrimando da contorna, de Lugo, e de outros sitios por aí. E todo arrancou, pois así como a que non quera cousa, nun samaíndo 2014, que decidimos facer algo aquí no noso pobo, así, pois, sin darlle moito bombo, pois, a ver que salía. E aí naceu o que hoxe é a Castronela. No 2015 xa fomos participar non directamente nos actos da propia festa, pero sí que xa asistimos ao Ar de Lucus. E no 2016 xa directamente fomos invitados polo Concello de Lugo e empezamos, pois, digamos que o 2015-2016 foi un ano intenso de traballos para preparar a asistencia ao noso primer Ar de Lucus como invitados oficialmente a esa festa. E dende aí, pois, arrancamos un ano tras outro, un ano tras outro, hasta o pouco que somos, que para un pobo como o de Friol e para unha asociación que naceu de nada, pois entendemos que está bastante ben.
coincidindo co 25 aniversario da Feira do Queixo de Friol, e para onde usar, lógicamente, en colaboración co Concello de Friol, a Gasonela decidimos facer o primer friolio. Vale, que se trata dunha festa castrexo romana, o que se fai principalmente no ambiente castrexo é recrear a vida castrexa, aparte, coa colaboración lógicamente tamén das asociacións de Lugo romanas e castrexas, fixose unha, bueno, pues unha especie de batalla que se chama Batalla do Friolio, que intentan conquistar de alguna maneira as tropas romanas o castro Friulio. Entón, bueno, hai un asentamento romano, no cal se fai vida romana tamén, de, bueno, explícase un pouquiño como era esa época, para que a xente que nos visite e que nos visita, que, bueno, que se ambiente nesa época, todos vestidos, todos caracterizados, e, bueno, é unha cousa moi interesante. A Asociación A Castronela, en colaboración con outras asociacións castrexas invitadas, recreamos a vida de un castro, cos seus oficios típicos do siglo I a.C., dándolle gran importancia a oficios que todavía perduran en Friol, como é o pan de ousá e o queixo de Friol. Desde o primeiro ano que se celebrou o Friulio en Friol, decidimos que a festa podería complementarse perfectamente cunha feira de artesanía e de coñecemento do produto local. O pan, o queixo, pero tamén as carnes, como a vaca cachena, o porco celta ou as carnes ecolóxicas.
Aparte de esto, tenemos productos que vienen de toda Galicia e incluso de territorios limítrofes. Vades encontrar adubíos de todo tipo para a caracterización do vosso personaxe na festa. Os nenos son moi ben recibidos na nosa festa. Teñen, aparte de todo o que vos comentaron no castro, os xogos tradicionais que nos organiza a Asociación Carballo Vivo, e veredes como as casas dos nosos veciños están preciosas pola implicación que les teñen xa dende uns días antes adornándoas e adobiándoas para a ocasión. Seguimos evolucionando. Durante estes dous anos que non pidemos facer, mostrar moitas cousiñas, pois nós seguimos traballando aquí no castro, facendo cousiñas que será unha sorpresa para o próximo Friulio. E voltaremos dando moita guerra. Thank you.